Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Bacán, unha iniciativa que promove a Fundación encargada de difundir o legado de José Vázquez Cereijo e que busca retomar a práctica da tertulia neste formato actualizado que é o do videopodcast, no que falamos arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos, que é o Lugo do futuro. Hoxe confeso que é unha cita un pouco especial para min, porque imos conversar sobre letras e narrativa no século XXI, nun marco moi especial para esta temática. Xa saben vostedes que estes diálogos grábanse na sede da Fundación Bacán, situada na Rúa do Prado, no barrio da Milagrosa de Lugo. Pero invítolles a que boten unha ollada porque rodéanos a biblioteca que era de Coté, de José Vázquez Cereijo, e onde podemos atopar exemplares de Luis Pimentel ou de Xermán Alonso, e tamén algúns exemplares nas súas primeiras edicións. Así que é un marco, penso, incomparable para a temática de hoxe. Falamos en Diálogos Bacán de letras e narrativa no século XXI con estes tres convidados que nos acompañan e que de seguido lles presento. Temos por unha banda a Marta Veiga Izaguirre, que é licenciada en xornalismo, profesora asociada da Universidade de Santiago de Compostela, onde imparte no grado de xestión cultural materias como industrias culturais ou narrativas audiovisuais. Tamén é membro da revista Luces e podemos atopar a súa firma de xeito máis ou menos habitual no suplemento cultural Táboa Redonda, que podemos ler en El Progreso. Benvida, Marta, moitas grazas por estar aquí. Moi boa tarde. Grazas. Tamén está connosco María Fernández, que é coordinadora do Club de Lectura de Lugo, un grupo que se reúne para compartir impresións arredor da lectura no vello cárcere e que, ademais, en certas ocasións, conta ca presencia sempre enriquecedora de autores e autoras. Moitas grazas, María, por estar aquí e benvida á sede da Fundación Bacán. En terceiro lugar, presentolles a Jordi Siseli, que foi produtor de Cool Films Galicia e autor do blog literario cosasquetecontealoido.com e que no ano 2022 publicou a súa primeira novela, Mariela envenena mis sueños, e que logo de publicar e ser premiados algúns dos seus relatos, no pasado mes de outubro ven de publicar outra novela que igual podese considerar como continuación desa primeira, non? E que se titula El verano que volvió Xerezade, ambientada ademais, en certa medida, moi preto de aquí, en Friol. Así es. Benvido, Sí. Jordi. Muchas gracias. Moitas grazas por estar aquí. Bueno, vamos comenzar esta conversa. Quero facer mención, para iniciar de algún xeito a Javier Peña, que fai uns días estaba no Club de Lectura de Lugo, e que el facía especial fincapé a como de poderosas eran para el as historias que contamos. Neste caso, mencionaba un pouco as historias que lle trasladaba ao seu pai, non? Pero, se me permitides, gustaríame comezar neste plano un pouco máis persoal, preguntándovos como de importante son para vos, ou como de importante é para vos o poder das historias, porque ao fin e ao cabo somos tamén un pobo, unha zona de narración oral, de transmisión oral. Marta, que pensas? O que nos contan e o que nos cantan, que moitas veces o que nos cantan tamén pode ser en xénero lírico, pode ser en xénero narrativo, non? Hai moita canción narrativa na tradición oral, ao final confórmanos. Hoxe en día funcionan realmente estes grupos de neotradi galego porque están dentro de nos esas cancións xa, de alguna forma. Aínda que sexa inconscientemente, aínda que sexamos fillas dese tempo onde as xeracións máis mozas renegaron do tradicional ou das historias ou dos contos, ao final están en nós. Forman parte de un imaginario universal, pero localizado, porque ao final cada historia ten tantas versións como contadores ou contadoras. E as historias que contamos aquí son chisquiño diferentes que as que se contan un pouco máis aló. E
E ao final o que nos contan, como nos contamos nós, como nos ven desde fora, ese equilibrio entre non creernos a imaxe que se fai de nós desde fora, senón xerar unha con certa autoestima, tamén é moi relevante a hora de construirnos un pouco como comunidade, non? Se esta comunidade, este barrio da Milagrosa no que estamos, esta zona norte da cidade de Lugo, a cidade completa, a provincia, a Galicia, digo, as comunidades poden ser tan grandes ou tan pequenas como nos queiramos que sexan tamén. Sí, eu concordo co que di Marta e ademais creo que a forma de escoitarnos e de contarnos é algo que é inherente a nós. Javier Peña outro día falaba deste homo narrans, ¿no? Que nos podemos definir así en lugar de homo sapiens, e eu creo que todas nós como persoas daqui de Lugo temos escoitado 1000 contos, 1000 historias que nos conforman como persoas. Eu, cando me preguntan cando comecei a ler ou cando sentín interés pola literatura, sempre digo que foi na cociña da casa, porque Lugo sigue sendo un deses sitios nos que a vida sucede a través da oralidade, das historias, e que están presentes no noso día a día, e tamén no barrio, non? Ti escoitas pola rúa, vas paseando pola Milagrosa, escoitas a xente contándose, narrándose, e iso ten que ver, claro, coa nosa identidade, dende logo. Jordi. Eu opino ademais que todo o que contan elas temos a sorte que vivimos nuns tempos de democratización da escritura, no que todo o mundo pode contar algo. Antes era cousa de 2, 3, 4 que conseguían unha editorial que podían publicar, pero hoxe co tema de internet ti podes abrir un blog e contar un montón de cousas. E de xente que sabe cousas da súa terra pero que só las sabía ela. E que poden poñer, subir a internet nun blog e ti sabes unha cousa nova. Ademais, aparte tamén, a democratización das publicacións. Eu teño a sorte de estar nunha editorial tradicional, pero hoxe todo o mundo pode publicar un libro, vale? O sea, e hai moita xente que sabe moitas cousas. Decátome, ahora, cando abro, por exemplo, calquer periódico de Lugo, sempre sale alguén que escribe algo da súa terra, non? Tal escritor ou tal escritora faz a primeiro libro no que fala e tal. Esas cousas só las sabía esa xente. Pero como chegaba ao resto do público? E ahora sí que chega ao resto do público. E iso é importantísimo, porque hasta que chegou internet e que houve este proceso, cantas historias morreron en personas que sabían esa historia e que se quedaban porque ya contaban o neto avó e salía por esa porta e xa se olvidaba dela. Pero ahora sí que temos a oportunidade de eso. Eu creo que estamos no momento ideal para recuperar historias que naide sabía, que sabía unha persona, 2 personas, pero que ahora temos as ferramentas para que o sepa a maior parte da xente. E para min eso é importantísimo. Pensades, ademais, que esa narrativa, como dice Jordi, ademais de democratizar, fainos un pouco máis empáticos, non? Axúdanos a comprender sempre outras realidades. Realmente poder das historias é achegarnos a realidades distintas e crear as nosas. A idea que o que falaba Jordi tamén, esta idea que nos fai ao mesmo tempo consumidores de historias e creadoras de historias, que son moi importante, non? Que sexa bidireccional, non solamente que haxa un núcleo do que saen as producións e que haxa unha gran masa, non? Que é o que se chama o broadcasting, a comunicación de masas, sino que haxa outro tipo de canles, non? A autocomunicación de masas, chamas este tempo académicamente, esta posibilidade de ter un recuncho en internet, un club de lectura, un sitio donde contar as historias a diferentes públicos, que non quere decir que o público, porque sexa a través de internet, teña que ser ultramasivo, porque claro, internet ahora mesmo ten tantos recunchos que atopar os sitios é moi complexo, pero tampouco fai falta que todas as narrativas sexan ultramasivas e que sexan xigantescas para que funcionen. Realmente o de contar, eu non estou tan segura de que as historias se perdan para sempre. Eu creo que as historias transfórmanse, que realmente nunca acaban de desaparecer. Sempre hai un fío, a unha historia que se conta familiarmente, sempre hai alguén alleo á familia, sempre salen de algún sitio, sempre hai unha forma de modificalas. Hai sempre un chisco, un resquicio nestas historias que estamos contando hoxe, estas grandes narrativas épicas, fantásticas, transmedia que vemos nos medios de comunicación, teñen a súa orixe no ciclo artúrico, con cantares de xesta que naceron cando a maioría da poboación era iletrada que non analfabeta, que non é o mismo non ter letras, non ter un sistema de electroescritura como que coñecemos, que ser analfabeta, porque hai moitos tipos de alfabetismos, que eso tamén é moi importante. O que sí
penso que internet favorece unha nova oralidade. Aínda que escribamos, a forma de transmisión parecese máis pois a da oralidade tradicional. E ademais cambia o foco tamén, non? Completamente. Porque, claro, ti esa historia que igual coñecías, pero que chegou unha perspectiva, pois normalmente máis masculina, máis dende o poder, agora se transmite e nós temos o poder de darlle unha volta e de ter esa outra perspectiva que tamén nos chama a nós e que nos permite, además de escoitar, crearnos Sí. e autodefinirnos de outra forma. Construímos un relato máis periférico, Sí. final, non? Digo, porque aquí, por exemplo, falaba Jordi de que ele ambienta o seu último traballo en Friol. Xa aí descentramos as historias, non? Esta idea de que é moito máis plural, moito máis cacofónico, quizáis, pero non por eso peor, sabes? Necesitamos tamén contar historias. Lugo é un sitio que niso se presta moi ben, penso, porque temos esta componente rururbana tan presente. Lugo non acaba de ser unha cidade, aínda que sexa a primeira cidade de Galicia, e eu creo que o noso gran poder, incluso literario e como relato, tería que ser aproveitar todo isto rural que temos dentro de nós, contarnos así, porque é moi interesante e porque moitos trazos sí que están moi cerca da desaparición. Eu sei que María é, por exemplo, da Garaballa, que é un mundo rural dentro da cidade, está aquí ao lado, chegas andando. E claro, ao final, vivir tan próximos a un mundo que na maioría de Europa desapareceu nos anos 60 e 70, Sí, sí. moitos venlo como unha condena, pero é un privilexio. Dende logo. Pois nada, eu creo que como lucense para nós é moi importante esta dualidade que temos entre o mundo rural, non? E todo a oralidade e a tradición que nos chegaron polos nosos avós, polas nosas veciñas, porque ademais tamén temos esa sorte de vivir nunha cidade na que a comunidade sigue sendo moi relevante, tamén a hora de crear e contar historias. Eu creo que esta é unha das explicacións tamén polas que temos tantos clubs de lectura, nunha cidade como Lugo, por exemplo. Esa dualidade entre o tradicional, pero tamén o acceso pois, a ficcións hoxe en día, que temos todos contas de 1000 plataformas, e nos chegan estructuras e ficcións de todo tipo e bueno, atemporais e deslocalizadas, non? Entón, é unha conxugación aí que para min é un privilexio. Bueno, un cine en versión original. Tamén, exacto. Aquí E a Carón, nesta zona norte da cidade tamén, digo que hai cidades galegas e que funcionan máis grandes que non teñen este privilexio realmente, esta idea de poder dicir, bueno, tes recursos a outras cousas, podemos ter un pé en cada sitio, e é unha sorte realmente, porque ao final tamén, si te deslocalizas de todo e te entregas a esta marasma de cultura global que non é de ninguén. Onde quedas ti, non? Esta tua identidade logo. Sí, ou se deixas perder a tua propia identidade, parece que ya regalas, non, ao mundo sin cuestionarte ti, sin facer ningún tipo de lectura. Tamén é un pouco triste, quizáis, non? Eu creo que o tema da dualidade entre ter un Lugo, eu creo que non é casualidade que Lugo e Ourense señan tan potentes na literatura. É a Galicia interior, vale? O sea, Galicia que lle pasou o tren de largo, pero... Nunca mellor dito. Nunca mellor dito. A Ourense menos, Ahora xa te gabe. Pero sí é certo que foi na zona de Galicia onde ainda quedan bosques autóctonos. E iso conserva as lendas, non? Non ten nada que ver co eucaliptal que se puxo toda a costa e toda a zona de Coruña e Vigo, no que se perde un pouco a esencia da Galicia que era antes, non? O sea, a Galicia interior é a Galicia dos robles, dos castiros, dos aveneiros, e iso está en Lugo, en Ourense, do río Miño, atravesando Galicia, non? E iso creo que conserva a esencia que temos, non? Por eso Ourense é terra de escritores, Lugo tamén. Nos outros sitios tamén hai, por suposto, de escritoras, pero cando che falan de Lugo e Ourense, todo o mundo inconscientemente lle vai a idea dos escritores, sobre todo Ourense, é por algo, non? O sea, son cidades que están rodeadas de bosque, son cidades que están rodeadas de bosque autóctono, de lendas. Ti vas, ainda fai pouco aquí cerca do Ceo, encontraron uns vestixios arqueolóxicos, sabes? O sea, non se degradou. E iso
inconscientemente sale o que dixo Marta na oralidade dos avós aos netos, non? Se sigue contando. Temos unha esencia que esperemos que non se perda, bueno, esperemos que non, vai ser difícil porque, bueno, a moratoria do eucalipto a xente pasa dela, as cousas como son, pero esperamos que non pasou o tren, pero se quedaron outras cousas, non? Eu creo que eso ten moito que ver, o sea, é parte da nosa historia, non? Do que ximos, do tema dos druidas, dos celtas, que se van contando hasta agora. Non é casualidade, non? Somos os menos, entre comillas, avanzados de Galicia, pero aínda mantemos outras cousas máis avanzadas co resto. Moitas cousas somos vanguarda, realmente, ao final. Unha cousa tamén, podemos conxugar ambas cousas. Está claro que a paisaxe sí que nos determina Totalmente, de alguna forma, nos determina incluso na forma na que camiñamos. Sí. Isto contaba a xente... E en dar paseos polo... Sí, isto contaba a xente, por exemplo, eso en Ninguén queda de Brais Lamela, contase como as persoas que foron pois despoxadas das súas casas en Negueira de Muñiz, en a zona oriental, polo encono de Grandas de Salime, tiveron que andar no chao cando foron realoxados nos poboados de colonización da Terra Cha, non? Ao final, a paisaxe determinanos de algunha forma. Pola maneira na que nos relacionamos co medio, e como habitamos, e como andamos. O feito nesta cidade tamén de estar pois amurallados. Sí, sí. Os espazos determinan moitas cousas, non? Ainda que moitas veces se dice que a muralla de Lugo está feita para protexernos do norte e do vento norte e que funciona máis como freo climático, que tamén, bueno, hai moitos ditos, non? Que está máis para protexer os de fora dos de dentro que os de dentro dos de fora. Hai moitísimos, pero digo que realmente sí que nos determina, pero bueno, tampouco temos que pensar esta idea de as ideas de ser atrasados ou avanzados en función de certo tipo de cousas, porque ao final tamén acabámonos contando como mal, e a única aspiración que ten o lucense medio acaba sendo ir á Coruña, cando non ten por qué. O sea, digo, realmente podes ir á Coruña se queres dar un paseo, que non pasa nada. Vamos, non serei eu quen diga isto, que non me escoite ninguén. Pero digo que realmente tamén ao final necesitamos certa autoestima. Claro. Eu entendo ese perigo de narrarnos mal, simplemente idealizando un pasado bucólico, cando a día de hoxe o que falábamos antes, non? Pois temos xente moi nova que ten moitas cousas que contar e que as sabe contar e que ten esas referencias. Falábamos de Diego Flaner e Ander, de tanta rapazada que ten un discurso moi potente e que están construindo un Lugo contemporáneo moi fora da postal. Sí, que saben utilizar os trazos, non? Saben recorrer, dicíamos, a Paco Pestana, dicíamos, a postal de Lugo, de Maruja Mayo, dicíamos, a Escola de Doloriñas. Pero tamén as rúas. Pero tamén, sí, as rúas, tamén ao fútbol, sabes? Claro. Antes que nadie, artistas locales, sí. E aí é o que vai a facer que eso perdure e que se siga transmitindo. Que che falan da porta do anagrama, que é algo que a xente nova dirá, pero a xente que da miña xeración tamén sabe o que é o pitillo da porta do anagrama. Vamos a ver, digo que realmente contar a cidade, eu penso que no campo do que da narrativa, como se entende máis tradicionalmente, un relato, unha novela, nos falta por contar este Lugo contemporáneo que sí que está nos cancioneiros, por exemplo, do rap. Nos falta por construir este Lugo contemporáneo un pouco máis acorde, pois, É unha reflexión moi acaída esta, sí, que falta esa ficción publicada, esa narrativa que transmita todo isto. Que esta narrativa pode ser eso, pode ser un libro, pode ser unha serie de televisión. Pode ser unha webserie. Non necesitas que sexa un novelón de 500 páxinas. Pode estar contada fragmentariamente utilizando diferentes soportes. O que diste eu cando estaba de produtor de Cool Films, fixemos un largometraje, 2 mediometraxes e varios cortometraxes, e todos os gravábamos en Lugo. E ora vexo, fai moitos anos que non os vexo, unha etapa da miña vida que sí que cerrei cunha porta e tal, e vinos, e chamoume a atención ver o barrio da Piringalla, ver Fingoi, ver encima nosas historias eran policíacas, non? O sea, me acordo que graváramos unha vez, tiñamos unhas pistolas de verdad, era low cost total.
Estábamos ali na calle San Isidro, ao final da calle San Isidro, que estaba antes o Dogmas e tal, estaba ali o Dogmas aberto, e saliron dúas persoas cunha pistola e outro detrás, además, unhas pistolas de verdade que eran de fogueo, tío. Os do bar fumando ali, chamoume a atención a reacción deles, non se mutou naire, quedaron ali, que ti pensas que ves nas ficcións que todo mundo empeza a correr, non, o sea, todo o mundo quedou ali caladiño, que dicen, a ver se non me veron, non sabe? Dous tíos correndo, metense un coche, salindo do meu portal pegando disparos, te voy a matar, o sea, e a xente chamou moita atención, non? Eu vinos fai pouco ca miña rapaza para enseñarles o que facíamos e tal, e dixen, bueno, isto rodouse aquí unha vez noite, un sábado pola noite, a xente cortamos o rollo que te cagas e tal, pero non salistes no progreso no, como suceso, digo, como producción cinematográfica. Unha vez por pouco salimos, ainda non estaba este alcalde de Friol, estaba outro, escoitaron os disparos e chamaron o cuartel da Guardia Civil e dixeron, bueno, estar Jordi por aí metido nestas cosas, e me chamou a Guardia Civil a mí, Jordi, estás ti? Sí, son eu, vale. Xa queda todo arreglado. Acabouse, pero eu vexo ahora eso e digo, joder, que bonito, o fixemos no ano 2010, por aí, sí, 2010 a 2015 e tal, ou incluso antes, e vexo hoxe nun coche correndo, a xente pasando por Ramón Ferreiro e tal, e digo, que bonito que utilizamos a nosa cidade, sabes? Estábamos todos do cine americano que nos volvía loco, o da Nouvelle Vague francesa e tal, e chegamos a facer algo que é un estilo de narración tamén, sabes? É unha narración. É unha narración. E vexo ese traballo e digo, e é verdade, o que acabas de decir, fai falta novelas de aquí. Vale, sabes, o sea, contos de aquí, sí. E que poden ser cotidianos, Sí, non teñen sí. por que ser esencialistas, non teñen por que contar nada fora do común, poden ser, Sí. as historias universais non solamente ocorren en Nova York ou en San Francisco, no, claro, sí. poden ocorrer Hai que aquí. reivindicar o cotiá, claro. Sí. E a min tamén, exacto, o local. E a min pareceme moi interesante isto tamén porque eu creo que, outra vez, de novo, esa dualidade. Ti falabas ahora da piringalla e creo que todas temos unha ficción do que a piringalla para nós. E eu moitas veces escoitei a miña nai, que é unha señora de 81 anos, entón, para ela, cando me fala de onde está, por exemplo, o centro comercial, para ela era a lagoa, porque ali daquelas, pois, era unha zona de cultivo, había moita auga, e a min faime moita gracia como nesta xeración miña recibo esas historias da lagoa, pero tamén do centro comercial dos adolescentes onde comezan a salir solos, ou esas ficcións que temos dos nosos barrios, non? Entón, hai que reivindicar esa narrativa que todos temos presente. Fai pouco ainda vi un reportaxe de Cogihop, que falabas ti, que aquí en Galicia a primeira foto que se ten constancia na piringalla con Charlie, como era? Charlie J. Charlie J, sí. Charlie J que facía as bases Arturo Vaquero. Sí, e facían breakdance e tal. E sale unha foto diante do Instituto da Piringalla onde estudei, é unha cousa que reivindicamos sempre que estamos na piringalla, eran as berzas que había por aí. E vese Charlie con unha radio destes, un loro que se chama así, dúas rapazas aí diante e coas berzas, tío, sabes? Dixen, isto hai que falar delo, tío, sabes? Evidentemente que hai que falar porque é o que falabas ti, moitas veces temos a idea de que somos máis atrasados e resulta que as culturas urbanas, as músicas urbanas propiamente ditas en Galicia e en galego naceron no barrio da Piringalla e Lugo entre Berzas. Sí, que non naceron nin en Coia en Vigo, nin en Caranza en Ferrol, nin en Monte Alto en Coruña, que son barrios que sempre tes como... Foi a Piringalla, na Piringalla naceron moitas cousas, sabes? O sea, mira, o sea, as Berzas ao final serviron de inspiración, non? O sea, é o que dis, é sair, estar unidos, esa dualidade entre a cidade e o autóctono. Agora da piringalla penso tamén nestas narrativas piringallas moitas veces en formato o mellor versificado que Lois Pérez, non? Claro. Como e os grafitis de Lito Pereira. Os grafitis de Lito Pereira que están recollidos no libro de Lois Pérez de Lugo Filadelfia, coas fotografías de Alba Díaz, non? Que completan moi ben ese traballo. Esta idea de como vas contando tamén o barrio, estes monólogos que fai Lois Pérez moitas veces, non de comparar o mar cos depósitos de auga da Piringalla. Digo, que realmente construes certo tipo de mundo os personaxes, non? Que ao final acaba sendo, pois,
ti que utilizas Siseli, non? Como teu nome, acaba sendo o noso Siseli Sí, tamén. totalmente, Esta sí. xente recorrente, non estos míticos do bar de non sei quen, da cafetería de non sei canto, a E que paisana. todos recoñecemos, claro. Sí, que todos sabemos quen son. E por iso, esas historias ao final están moi pouquiño contadas. Ti falabas das curtas de Cool Films, e tamén eu devanei un pouco en rodaxes que tiveron lugar en Lugo, e penso, por exemplo, en dúas películas. Unha dos 80, penso que 86, ou así, que é de Mario Camus, La vieja música, Sí. que realmente pois, é unha historia moi dramática, ten este pouso completamente así introspectivo e demais, e a cidade de Lugo aparece que dan ganas de abrirse as venas. Sí, estaba pensando eso. Que chove a cachón, hai Sempre unha gris, lúa sempre terrible, gris, sí. parece que vas a entrar en depresión en calquera momento, e ves esas voltas pola Sí, muralla, sí. como estaba Lugo nos anos 80. É todo o contrario que facía a Nouvelle Vague francesa cando te enseñaba Francia, a Costa Azul, vías a Belmondo ou a Ana Karina, sabe? Con esa luz, Pierrot loco, o sea, dis, que maravilla, tío, o azul máis grande da miña vida, e no contrario está esa película. Sí, totalmente. A paliza que lle dan a Federico Lupi ali ao lado do pabillón bello dos deportes, que dices, Dios, é que o sea, para a xente é ver isto e é un sitio ao que non ir, porque Sí. dan ganas Lúgubre, sí, é terrible, o sea, terrible urbanismo, terrible a cidade como pacata, Sí. provincial, Todo totalmente gris, sí, totalmente gris e tal. E penso despois noutra peli máis recente, pasou bastante desapercibida, de Jorge Coira, que é o Ano da Carracha. Sí. O Ano da Carracha, que a min pareceme recoñecible ese Lugo, por exemplo. Ese Lugo de moi principios dos 2000, cando o campus universitario tiña 12.000 estudantes. Sí. O máis grande despois de Santiago. Sí, despois de sí que era un mundo no que a Politécnica de Lugo pasaba 2.000 e pico estudiantes, había materias había materias con máis de 600 matriculados na Politécnica de Lugo. E ves ese mundo, non, de por estacións tamén, o especial de ano de fin de ano de Telelugo, que aparece reflectido un pouco. E eu vexo un pouco aproximado máis ao Lugo que, claro, que eu son neolucense, vos que sodes de Lugo de sempre, pois é un pouco distinto. Eu sí que o vexo máis aproximado ao Lugo que coñecín eu. Non moita xente reivindica, por exemplo, o Ano da Carracha, iso que ten unha actuación gloriosa de Luis Zaera dando un aleccionamento como comercial. É fantástico. María Vázquez está estupenda, que tamén é medio, é chanta desa, pero adoptámola como luguesa tamén, digo que realmente hai, pero tampouco, non temos... Faltaría a ficción correspondente pois a este momento tamén, E facer comedias, e facer comedias románticas. Eu reivindico moito a comedia romántica como xénero normalizador. Mira, sí, eu fíjome o que acabas de dicir, eu cando facía cine me chamaba a atención que todos eran historias moi trágicas, moi serias e moi gris, o sea, parecía que non había unha alegría, naide se ría nunha película. A xente é moi taciturna. Sí, e tal. Chegaba o pai a casa, comía todos en silencio, non se podía dicir unha cousa porque entonces xa caía un bofetón. Sí, era esa sensación. E eu moitas veces decía, eu estive varias veces, unha cousa que se me enviado aos americanos, estive varias veces en Estados Unidos, e a primeira que cheguei a Estados Unidos pensei que estaba nunha película, porque era igual que nas películas, nun escenario. Os trailers, as cheerleaders, fun a ver un partido de NBA, as cheerleaders aí alucinando, te imagino, un partido de NBA, según baixo en Oklahoma, un trailer destes que se acabas de ver, un vaquero cun cowboy, fun un rodeo, pero que había aquí, e dixo, hostia, pois, eu vi as películas aquí, e non me representaban o meu país, a miña cidade, porque dicía, é que non é así, porque que manía eu que días, fai falta alegría, luz, o sea... Eu creo que iso ten que ver coa idea desto de que todo que está no canon é o serio, non? É o serio, sí, Claro, efectivamente. E a idea que temos de nós, sobre todo a Galicia rural interior, é que somos xente triste, taciturna, seria, incluso pois desconfiada, aviesa e tal. E claro, calquera que teña estado nunha casa de Galicia, polo menos na miña casa non paran de falar, sabes? Hai que Ou que foron a sesión Bermú. Sí, e hasta que comes todo non te vas. Sí, digo que realmente
a xente Non ten nada que ver. e a xente Nada. ten un sentido de humor moi particular, Sí. digo que este punto de persoas caladas e tal, home, pois si haberá xente calada en moitos sitios, pero Sí, Claro, nos claro. identifica máis, por exemplo, que a película esta que foi do asesinato do holandés, como que, bueno, As bestas. As bestas, As bestas. identifican máis por exemplo, O a mundo unha galego novel- interior, sí, é que, así. por exemplo, os personaxes da miña novela, que hai unha festa, son xóvenes, viven o brao, eso parece do outro sitio, non de Galicia, o sea, Porque ten que ver con a nosa autoestima. Ten que ver con efectivamente, e acabo ten de que ver decir. con como nos contamos Coa nós, relato, sí. que acaba sendo como nos contan desde fora. Claro. Acabamos asumindo o estereotipo que nos marcan desde fora. Claro, que di ela, é a nosa autoestima. Sí. E a miña novela se cho poñen en Florida ou en California, todo o mundo está tan contento, sabes? Pero ocurriu aquí, porque aquí tamén ocurren esas cousas. Eu sempre Vanse. falo das películas alemás de Despois de xantar que poñen na televisión pública española, que moitas delas están ambientadas en Cornualles, por certo, Que connotacións. porque teñen moita afición, e bueno, porque que non vai ir a Cornualles a facer películas, e porque polas novelas de ai Dios, como se chama esta autora que británico-alemana moi coñecida, Rosamund Pilcher. Rosamund Pilcher, sí señora, que eu creo que a televisión pública alemana ten feito máis de 100 adaptacións das novelas de das Rosamund historias, Pilcher e van a Cornualles a filmalas, aparte con actores alemanes e demais. Eu digo, eu necesito que Galicia sexa unha factoría de películas dese tipo, de telefilmes de hora e media de duración, que lle chaman comfort watch, sabes, completamente, que son super predecibles, que incluso pues ves certo tipo de pequenas rebeldías, non? Esta comunidade que se une contra un cacique local que lles quere pechar o asteleiro ou que Totalmente trasladable. Sí, totalmente trasladable. Ou unha fábrica, pues, imagínate, de sidra a partir das maciñeras locais que tamén está en perigo. Sempre acaba sendo unha protagonista femenina, mediana idade, que ten unha relación na cidade con un tipo que o pasa dela ou a engana ou as dúas cousas e acaba chegando a casa, reconduce unha relación así complicada con súa nai ou con unha mellor amiga do instituto e tal. Digo que ese tipo de cousas que está claro, vamos a ver, non estamos falando de Nouvelle Vague ni de cine grandísimo, pero ao final acaban Necesario. creando relato. Sí. E acaban creando un relato moi fácil, moi asumible, moi recoñecible. Ao final acaban sendo historias machacadas que demais, e digo, por que non podemos facer eso? Comedias románticas, que problema hai? Digo, poden ser moi diferentes, non teñen por que ser clasiquísimas. Digo, pero ao final tamén necesitamos outras cosas porque tamén acabamos Porque normaliza. normalizando Claro. que Lugo é unha cidade triste, de xente triste, cando Que a néboa da película de antes que Sí. mencionamos. Sí. que é moi Cando- estética. Sí. A Nebo para o terror, por exemplo, aquí dábamos feito terror maravillosamente. Digo, non necesitas escenografía, está posta, non? Pero sí que é certo que é moi importante contarse como nos contamos. E sí que se botan de menos, pues, este tipo de relatos contemporáneos, non? Incluso relatos contemporáneos con adolescentes protagonistas. Pensades que existen límites a hora de narrar? Que hai temas que non se poden tratar ou directamente non debería haber límites? Bueno, eu vou falar pola miña experiencia, non? Polo que eu escribo, que además é un tema complicado, non? Por exemplo, o TOC, o trastorno obsesivo compulsivo, a ansiedade, o apego, a hipocondría, cal padecín, pero un grado sumo, non? E tal. De feito, ahora estou vendo que estes están perfectamente colocados, non me están dando nerviosismo. O principio tiñan un Da pouco, conversa. sí, tiñan un pouquinho apartado para andaba mirando, non te fijaste, pero bueno, sí. Eu creo que depende das cousas que falas, pero hai cousas que a min me costa moito escribir sobre isto porque me produce un dano, hai un dano moral, hai un dano psicológico, e volver a escribir sobre ele sí. E sobre todo chegar a xente, porque as cousas que eu escribo hai moita xente que lle dá vergoña recoñecelas que as ten, vale? O sea, eu despois de escribir as novelas, as cousas que poña no meu relato, si me chegaban moitos feedback de xente. Oye, o meu pero que é verdade, ainda me envían o WhatsApps, o sea,
alguén co seu WhatsApp meu, que tampouco é moi difícil, 2 de cada 3 persoas en Lugo ten, e tal, mira, o meu fillo pasalle isto, está moi mal, onde podo ir, podes me axudar? É increíble, o sea, é unha plaga a nivela. E eu vexo que chegan a xente, pero a moita xente lle dá vergoña, lógico, cada un tapa o seu, non? Eu non, eu digo que teño, escribo, falo nas entrevistas, e iso sirve para que outra xente axude. Eu teño unha boa editorial que me dixo que non había problema, non? E tal. Hai cousas que sí, por exemplo, eu me acordo, antes de estar con a miña editorial, a miña primeira novela, Mariela envenena mis sueños, había un protagonista que era un pouco desagradable, porque eu quería que fora desagradable e facía unha función na historia sendo desagradable. Eu que diste, a veces hai que falar de cousas desagradables, o sea, e de personaxes desagradables. Este personaxe actuaba e de un momento chama un marica, non? E tal. Hai unha obra que chama Marica de William Burroughs que me encanta, da generación Beat, e tal, e me dixo o meu agente literario por aquel entonces que estábamos en conversacións cunha gran editorial, me dixo, non, esa palabra hai que cambiala, porque, bueno, tal. E dixo, mira, isto vai aquí, non porque seña homófobo, ni moito menos, quero que vai aquí porque ten unha forza, non? E ti ves a historia e dices, ostras, pois sí, é unha persona ácida, gris e tal. Bueno, depois sabía cambiar máis cousas, e entonces, naquela reunión, lle dixo, mira, e foi verdade, xe, eu non son o escritor que estás buscando. Se queres que escribes sobre algo políticamente correcto, ou se escribe un libro sobre un temario de oposición, que todo o mundo se o tiene que estudiar e non. E non chego a un acordo con eles, porque eles, naquel momento, había cousas que non lles gustaba. Con esta editorial, gustoulle esa historia, e non hubo problema. E, de feito, creo que vai esa palabra e tal, naide se queixou, e creo que ten un porqué. Non podemos... O personaxe quería que fora así, por un porqué. E sí que me chamou a atención, non? O sea, por esa cousa. E volvíme triste, porque dixen, jolín, eu antes envidiaba a xente que estaba aquí, nestas editoriales, e ahora visto non os envidio moito, porque moitas veces non é a súa historia. O sea, tes esa autonomía, non? Teño esa autonomía, e iso para un autor é maravilloso. E foi a única vez que vin eso. Tampouco outras veces non a vi. A historia estuvo por aí, naide se ofendeu, ni naide pareceu mal, porque, bueno, hai que ler toda a historia no seu contexto, vale, o sea, a min tampouco me gustan as cousas que fixo Hitler, pero ten unha historia, hai que ver, e teño que estudiar a historia da Segunda Guerra Mundial, non me gusta, pero, o sea, non podo facer nada, pero teño que estudiala. É complexo, sin embargo, non? Porque, claro, está claro que hai que falar de temas incómodos. Claro, efectivamente. É que a literatura é esa. Sí, pero tamén ás veces está ese perigo de legitimar según que cousas. Está claro que tamén hai esta parte de como recibimos, non? Os lectores tamén forman parte da ecuación, non? Sí, a teoría da recepción. Aquí Exacto, estamos. Claramente, non? Os lectores forman parte da ecuación e sempre son imprevisibles. Claro. Neste tipo de cousas. Despois está que unha personaxe homófoba nun libro non ten por que dicir que a narrativa sexa homófoba, porque ti podes estar sinalando un problema mesmamente, digo que realmente, pero o tema está como se recibe o asunto hasta que momento unha obra de ficción é a opinión realmente da persoa que o escribe, que obras son uns escritos do eu e cales son obras de ficción. As personaxes de ficción son moi útiles para falar de comportamentos terribles tamén, moitas veces. Porque cando se ridiculizan, sí, eu creo que unha das narrativas nas que se falou moito disto é de Lolita. Que hai xente que lee Lolita como unha historia de amor, cando Nabokov escribe unha historia dun abuso. Digo, o tema está en como se interpretan as cousas. Hai que censurar Lolita porque haxa xente que pense que iso é unha historia de amor? Penso que non, claro. Non é o mesmo tampouco as ficcións, digo que aquí, claro, é moi importante facer pedagogía, a xente que estades nos clubs de lectura, facedes un traballo enorme, porque é moi importante distinguir xéneros tamén, non? Literarios e escritos. Non todo é o mesmo, non é o mesmo un libro, por exemplo,
de autoayuda que sexa perxudicial para a xente e que te anime a, non sei, pois a autolesionarte, por exemplo, imagínate, que terrible, non? Que é unha ficción, na que alguén se autolesiona. Ademais, aí eu tamén vou barrer para casa, non? Defendendo esa función dos clubs de lectura, porque xa non é unha lectura individual. Estás a facer unha posta en común e xa non che chega unha única versión, non? Chegan moitas perspectivas e iso realmente é o que resulta enriquecedor, non? Entón, eu defendo moito, sempre digo que a noso objetivo do club de lectura é crear comunidade, porque a lectura sempre se tende a interpretar como algo... Un acto individual. Un acto individual, e non é así para nada, porque eu creo que ademais todas as persoas que gozamos coa literatura, o que queremos facer é o que estamos a facer agora, é compartir, e charlar, e eso xera outras ficcións, e eso te leva a outras cousas, non? Entón, claro, aí sí que é certo que os clubs son idóneos para tratar según que libro máis complexo ou máis... E sobre todo cando tedes a oportunidade pois, de traer a xente a autoría, non? A xente a autores e autoras que tamén che contan esa outra cara, non? Que é maravilloso. Eu que dicía que a mí encantan os clubs de lectura porque eu creo que son incluso máis enriquecedores para autor ou autora que para xente o club de lectura, porque eu nos clubs de lectura que fun descubrín cousas que había escrito que non había descoberto eu, sabes? E outra... Houve xente que non entendía nada. Vale, o sea... Eso vai che pasar en calquera momento, con calquera cousa. O temario das oposicións. Igual. Non telo que estudiar. E despois, hai xente que non entendía nada, pero outra xente que entendeu moi ben. E iso para mí é moi enriquecedor. Eu salín, todos os clubs de lectura que fun, invitado, salín super enriquecido, contentísimo, porque é que me deu ideas po seguinte libro, sabes? E este personaxe, os digo, mira, pois iso puxera así, non pensaba que estaba tan mal, porque a xente colleu no ben, e tal, e tal. E pois o que dicías ti, Marta, foi que unha cousa que me chama a atención, sobre todo os que somos escritores realistas, que poñemos a afición das cousas que nos pasan a nós, e non os que son tan realistas, é que ti se escribes unha obra con tintes, por exemplo, homófobos, que hai personaxes homófobos, a xente xa pensa que o escritor é homófobo. E iso non é verdade. O sea, hai que saber diferenciar moi ben. O autor te está contando esa historia para que te inquedes, para que te movas, ou para enseñarte un problema. Non quere dicir que o autor xa seña o que escriba. Iso pasa moito cos escritores. Non pasa cos directores de cine. Bueno, pasa tamén, sí, pero non tanto. Eu creo que tamén pasa cos directores de cine. Aí sí que hai obras que se fala de que romantizan certo tipo de comportamentos ou mellor tóxicos, sobre todo nas no que se supón dirixido a públicos adolescentes. E sobre todo nesta época de hai 15 anos ou así, que se puxeron moi de moda estas novelitas adolescentes de rapaza convirte en unha persona medio potable, un tipo tóxico e medio problemático e disfuncional. Pois digo, eso, e sí que se cuestionou naquel momento, eu creo que era moi cuestionado, como se trataban nos libros e como se trataban nas películas. Sabes, este tipo de a 3 metros sobre el cielo, e este tipo de historias así, moitas de te enamoras del tío malote e lo conviertes en unha buena persona. Porque gracias al amor se convierte en unha buena persona. Digo, que son problemáticas. Demais, e eu creo que sí que hubo un cuestionamento bastante... Mira, por exemplo, hai unha película que se chama Los hombres tras el sol, que creo que é xaponesa, e é os maiores desastres que fixeron os japoneses na Segunda Guerra Mundial. Os nazis son uns nenos de xebé ao lado deles. Ten unha escena na que meten un gato nun tanque de ratas, que as ratas comen o gato, é unha alegoría de que o pobo unido pode co seu opresor, non? E tal, métese nun balde de auga fría a unha persona que lle primeiro quentaron os brazos para que lle rompan, o sea, estáse poñendo nos colexios de Xapón para que vexan o que fixo o imperio xaponés, non? O sea, e esa, nalgúnas salas sí que se prohibiron, pero eu pola experiencia que teño, sería moito máis difícil sacala en libro, e dirían antes, este escritor está a favor do réxime japonés, porque inconscientemente pasa que sendo un director, ten razón o que dis,
pero tamén hai esa historia de pensar que os escritores todo o que din é verdad e contan de corazón é o que pensan, e os directores, porque o cine é máis ficción, vale, o sea, No, porque se asocia máis o Unha formato claro. cinematográfico, É máis formato ficción, audiovisual é máis ficción, sabes? cando O sea, non ten por que claro. ser así. Pero ao final tamén a hora de asentar estruturas de pensamento, o mellor é moito máis poderoso, ou ten moito máis alcance que o texto escrito. Non o sei polo tipo de formato de masas, vaya, non? É que, vamos a ver, sempre son cousas... Hai libros que poden legitimar actitudes que van contra os dereitos humanos, porque os hai. Sí, sí. Hai libros moi malos que non deberían ser. O sea, esta idea de que todo el mundo tiene que sacar... Hai libros que o mellor é mellor non sacalos. Sí. O sea, que non pasa absolutamente Nada, nada. unha Digo, crítica que hai que facer, que Sí, o número sí. de libros que se publican anualmente é unha tolemia, non? Xa non só falo a nivel de ser algo sostible, non? Un gasto de papel. Claro, de Mismamente. medio ambiente, non? Sino que, bueno, está moi ben que todos teñamos algo que decir, pero eu creo que os editores son necesarios, sobre todo a día de hoxe, como xestores culturais que... Iso é o gran problema da literatura no siglo XXI, eso que estás contando O tema agora. de edición. Sí. De facer unha Eu reivindico quiebra, sí. moito, é dicir, está moi ben que a xente teña esa oportunidade de autopublicarse, Pero hai non un todo o filtro mundo vale, necesario. sí, non todo o Claro. mundo vale para escribir, que parece que se divago todo o mundo pode escribir un libro, como a ver, eu non podo dibuixar un grafiti impresionante como Diego As, sabes? O sea, non todo o mundo sabemos, nin todos sabemos cantar ben e E que non tal. deixa de ser un produto que hai moitas persoas e moitos Claro, axentes ali implicados, desde correctores, deseñadores, e todo iso hai que poñelo en valor. Eu teño un corrector, o cal me corrixe, o cal lle pagamos, o que diseño, o sea, hai un traballo moi grande detrás, non sabes? O sea, o Muitísimo. traballo que hai detrás de calquera tipo de produto Cultural, é enorme. As E aparte, distribuidoras, é moi importante que manter esas fases. Sí. Para mí pareceme, o sea, o tema, por exemplo, os correctores ortotipográficos Sí. non se valoran o No, suficiente. para nada. mira, son os cartos na miña que máis pago con gusto, tío. Sí, é como un bon, aquí temos un gran aquí un amigo de técnico de edición que sabe, un produtor, un editor de sonido cámbiache un disco. O sea, non ten Sí. nada que ver. O sea, eu vin a primeira obra de Kerouac cando sacou Sen pasar polo filtro do corrector. Sí. Teño na casa que sacaron unha edición on the road, en el camino, e ves coa que sacaron, despois pasar co corrector Son dos produtos, sí. e parece outro escritor, outra novela con faltas, mal, o sea, frases incluso mal concluídas. Bueno. O sea, cada un ten unha función na literatura, sabes? O sea, E seguramente que hai autores e autoras que sexan quen de dar un produto Sí. final moi bon. achegado ao publicado e ao publicable. Vamos, estou convencida, pero claro, polo camiño, pois hai un proceso que necesitas que cholean outros ollos, aínda que sexa o temario das oposicións. Sí. O sea, realmente. Que, por certo, eu teño visto auténticas erratas, Bueno, e a redacción é terrorífica. Porque Falabades antes da narrativa que temos máis actualizada, non? Falábamos un pouco do hip hop ou do rap. Quero preguntarvos se pensades que esta narrativa que temos actualmente, que é un pouco máis fragmentada, non? É rápida no consumo, como pensades que nos está a influir a nós como lectores ou a nós como contadores de historias? Eu defendo moito tamén esa fragmentación porque creo que é o que corresponde nos tempos nos que vivimos. E logo tamén creo que hai unha tendencia a falar de todo, de internet, de todos os produtos como algo, bueno, como baixándolle a calidade o que podes atopar aí e non necesariamente así, non? Creo que é lóxico que se corresponda cos tempos nos que vivimos de hai pouco tempo para o lecer. Sí. Eu lexitimo iso tamén, non? Está claro que tamén podemos disfrutar das novelas de antes, non? Máis tradicionais, claro, e longas, e iso é un placer, pero creo que é lóxico que tamén E depois hai teñamos un outra discurso cousa, temos que distinto. ter en conta que Dickens publicaba Verdad? Ciclos, por, claro. capítulos, en sí. revistas, o sea, publicaba capítulos en revistas. Conta a xente que cando chegaban os inmigrantes ingleses, escoceses, galeses, irlandeses ao porto de Nova York,
saían os lectores estadounidenses de Dickens a preguntar que lle pasará a pequena Norrit. O sea, que realmente... Como sigue isto? Claro, é o Sí. FOMO. Estamos falando do hype. Digo, os tempos son diferentes. Evidentemente, hoxe é inmediato. Hoxe comes unha narrativa seriada de 8 capítulos media, non? Mais ou menos, de 50 minutos nun día e medio. Sí. Sí. E están feitas para que os consumas así, que eu creo que eso acaba ao final amontonándose un pouco na cabeza. É moi boa solución, non é? Pero eu penso, por exemplo, que ao formato medio convencional das series de televisión no mundo occidental son de 40-50 minutos, en cambio o formato coreano pasan da hora. Sí. Estamos falando de 70 minutos. Sí, 1 hora 10, 1 hora 15, sí. Sí, 70 minutos e aparte temporadas Tanquísimas. de 16 capítulos. Sí, sí, sí. E chamalle miniserie, que veo que máis gracia me fai de todo isto. Digo que claro, que ao final tamén é algo cultural. Claro. Os consumos son culturais. A fragmentación é necesaria porque os tempos temos que los son, fragmentados. claro. E claro, se ao final tes pedaciños pequenos que son pois 5 minutiños 10 minutos, 3 minutos, podes adaptar os teus tempos. Eu non sei se coñecedes a narrativa seriada formato Scam. É un formato que naceu na televisión pública norueguesa. Scam significa vergonza en noruegués. É unha serie adolescente que como falsea o tempo real, é como un falso síncrono. Entón, realmente o que facían era liberar en internet fragmentos de 5 minutos da vida de 4 adolescentes como se estuvesen ocorrendo mentre elas están en clase de matemáticas no instituto, latando detrás fumando un pitillo ou calquera cousa destas. E despois, ao fin, transcurría a narrativa, pois son os fragmentos que liberaban en internet, non se sabía cando. A xente andaba a espreita, buscando cando saía, a través dos perfis en redes sociais das protagonistas, e despois xuntaban un capítulo a final de semana que sí que se emitían. Con todo. Sí, que eran como 30 minutos ou así. Hubo versións en varios sistemas lingüísticos e culturais, non? Hai unha Scam Madrid que está en Movistar, por exemplo, que das máis recentes, pero hubo en Italia, hubo en Austin, nos Estados Unidos, en Holanda. Creo que os belgas fixeron tanto os francófonos como os de fala flamenca, digo que en varios sitios. Digo, e este tipo de formatos ao final tamén están moi adecuados aos consumos que fan os rapaces de produtos culturais. Incluso, pois, o mellor organizaban unha festa con público real para simular a festa que tiñan dentro da ficción. Digo, que mesturas un pouco os planos, ti podes seguir eses personaxes en redes sociais e interactuar cos seus perfís. Digo, que realmente sí que eu creo que sí que necesitamos este tipo de cousas, e necesitamos tamén que se fagan en sitios moito máis próximos a nós. Claro, e ollo ademais porque sen coñecer ese formato que me parece moi interesante, tamén creo que é moi complexo facer iso, non? Supercomplexo. Eu son unha gran defensora do relato curto, que moita xente di non consigo entrar, pero é que ter un bo relato é super difícil, porque tes moi pouco espazo para presentar unhas personaxes, unha trama, e entendo que nesto é algo moi similar. É algo moi similar, e bueno, e aparte aquí somos de Lugo e Fole. Claro. É un relatista curto, os contos de Fole, digo, e sí que forman parte do noso sistema cultural, ademais, é algo que sí que podemos adaptar, e é verdade que está moi denostado no mundo así noso próximo máis cultural. E sí que vamos a ver, creo que é moi interesante esta idea, e esta idea tamén de que o público ao final acaba participando no relato final. Eu que digo deso que estabas dicindo, eu creo que tuve a sorte de empezar a escribir relatos curtos, sabes? Porque eu se saco ahora unha novela como saquei, sei que non tería o éxito que tuvo, nin o leer tanta xente, porque realmente eu empecé a ser escritor nun blog, sabes? Primeiro nas redes sociales, nun blog. E iso foi enganchando a xente, falando dunhos temas, a medida que eu iba escribindo, iba mellorando a miña técnica, iba buscando o meu lugar, enganchei moita xente á lectura, que o mellor moi poucas veces leo, pero que estaba deseando ler os meus relatos. Entón, agora saco unha novela, pois vou ler a novela. Eu creo que decides vos, é moi importante todo, a fragmentación, porque unha cousa tira outra. Eu, se non chega a ser o tema de blog e de relato curto, eu seguramente non sería escritor, nin me seguiría a xente, nin compraría as miñas novelas, sabes? O sea, moita xente que lle gusta a novela, compra a novela, pero outra xente que si lle gustaba o que escribía e que seguiu
seguíndome cando sacaba novelas, sabes? O sea, eu creo que todo é super necesario, que decías ti, todo vai unido, e todo se agradece, non? O sea, por exemplo, eu estou contentísimo, porque sacar unha novela así, de repente, para min, pois, sei que non saldría ben, non sabes? E saliu ben, e todo é pola fragmentación, sabes? O Sobre sea, todo porque estás dirixíndote a ese público. claro, non? xa vou collendo público, Sempre sí. nos queixamos tamén de que non hai novos lectores, que eu non concordo para É nada. mentira completamente. É un gran bulo que nos Sí. creemos todos e realmente tes que dirixirte a eles, non? Hai que empregar a súa linguaxe. Hai que ir salir buscalos. Sí, bueno, e tamén axeitarse ao E que eles apelar un buscan. pouco ao que lles Ao que lles interesa. interesa, Sí. claro. Conectar, Claro, non facer esa podes conexión. estar facendo as mesmas historias que facíamos hai Sí. 60 anos. Ao mellor lles enganchan máis as de hai 80 anos que as de Sí. Antonte, precisamente por esta ruptura que necesitas do inmediatamente anterior, non? E hai que buscar. É moi preciso. E ademais, digo, o mundo dos blogs, penso, por exemplo, en Manel Loureiro, que tamén empezou a súa carreira literaria co seu sí, sí, blog. Digo que é que aparte non hai, creo que non hai formas nin millores nin peores, non, de empezar unha carreira literaria ou unha forma de contar historias, porque realmente o asunto está entre quen conta e quen recibe. Sí. E se existe unha comunidade, hai un certo tipo de algo que se crea, que se comunica, evidentemente esta idea de no, es que yo escribo para mí. No. No, digo, vamos a ver, a narrativa é un acto Para ti escribes comunicativo. Sí, claro, sí, sí, sí. claro. Digo, Sí. eu creo que, non sei se hasta, nin siquiera os diarios escriben para un Eso iba a medio. decir, No. Sí. Sempre estás enseñando a alguien. Para ti es un diario, pero no momento que Un publico amigo, xa. unha amiga, sí, yo contas a No, alguien, sí. porque a xente que fai autoficción, no momento que publicas non é autoficción. Xa non Hai un acto existe comunicativo, iso sí, así. claro. Sí. Claro, digo, esta idea no es que a mí vamos a ver. Que se che vale para ti solo, entonces non existe, Sí, non, sí, claro. non ten ese sentido, digo que ten que haber outra parte. Aínda que sexa unha soa persoa. Sí, está claro. Pero sempre hai outra parte. E aparte de todo, eu penso que sí que estamos nun momento no que está o ensaio erro. Podes probar cousas, Claro. Sí. ver que funciona, que non Sí. funciona. E ademais hoxe que temos esas ferramentas, non? De autoedición, de plataformas, de achegarte, Que de abaratan os compartir. costes, Claro. moito tamén, Sí. non? Que outra De comunidades lectoras, Sí. de historias que se xeran a partir de outras historias. É E o que di ela, fallo horror, o sea, hai que aprender de algún xeito. sí, enseñas a xente, a comunidades, colen, oye, pois non me enganchou, o sea, pero mellor teño que cambiar isto, non sabes? Sí. É unha está un momento increíble para eso, non sabes? Sí. Para antes publicabas un libro E non sabías. e non sabías E o que un iba. dobre diálogo, por eso, porque está ese que fai entre escritor-lector, Sí. pero logo entre eso, as comunidades lectoras, os clubes de lecturas, o que te chega a través de internet, esas Sí. reseñas. Hai un feedback en todas Continuo. direccións. E eu volvo a repetir, eu nos clubs de lectores foi onde máis aprendín, onde máis saquei e onde vin máis erros, sabes? O sea, o que vin que podía facelo dunha maneira e dixen, bueno, pois seguinte xa fago desta, non sabes? E tal. Pero sí, eu creo que son super enriquecedores, tío, o sea. Ben, temos que ir rematando Sí. xa. É costume nestes diálogos dun tempo a esta parte rematar cun pequeno xogo. No anterior fixemos un xogo no anterior diálogo que se emitirá, bueno, que xa haberedes visto cando se emita este, pero fixemos un xogo consistente en preguntarlles aos nosos convidados se Lugo soara, porque o tema era de música, a que peza ou estilo musical soaría. Bueno, xa que estamos falando de narrativas, eu quero preguntarvos ou propoñervos que me digades se Lugo fose un personaxe, que personaxe sería? Que non ten por que ser un personaxe, quero decir, podedes inventalo ahora mesmo, se tedes a posibilidade tamén, pero deixo aí esa proposta. Vamos a ver, Lugo, claro, ten moitos personaxes, falábamos de Lamote, falamos de Pelúdez, por exemplo, como personaxe creado, non? Creado aparte nun xornal que tamén, como unha narrativa seriada, porque ao final Pelúdez nace en 1908 e sigue vindo San Froilán, máis de un século despois. Pero eu quero pensar que o Lugo do futuro
non pode ser un señor de provecta idade, que ten que ser unha rapaza nova, que ten que ser alguén pois que por exemplo estea criado nesta contorna norte da cidade, non? Que a máis multicultural que temos, que o mellor procede pois de outro, a súa familia procede de outro sitio, outra orixe, e quere ser de aquí. Digo, que bebe do de aquí, e que bebe do de ademais. aquí, Sí. digo, porque ao final tamén necesitamos facernos de ida e volta e necesitamos un pouco esta seiva distinta, non? Que nos vaya construindo pois un pouco diferentes, que está moi ben, digo, non temos por que esquecer os peludes, nin os señores que levan o paraugas prendido da chaqueta, que me chaqueta parece nas costas. unha forma maravillosa de ter as Verdad. maus libres para non esvarar e para levar pois outras cousas, que é sempre Sí, moi sí. útil, pero temos que crear cousas diferentes, non? E que poida ser, pois, eso, unha rapaza nova que é a prota dunha comedia romántica. Non sei, eu tuve algunha alumna que de fora de Lugo, que cando chegaba dicía que verse na muralla era como sentirse protagonista dunha peli, porque era como un escenario maravilloso Xa e estaba moi posto. privilexiado, non? Pois digo, pois tamén, pois unha muller nova que chega e que sube ao adarve da muralla e que se sinte pois como a prota dunha gran Fantástica historia. esa figura, María. Eu concordo co que está a contar Marta. Ademais, fai pouco tiven a visita dunha amiga que veu de outro país aquí a Lugo e xusto chegou no San Froilán, entón, pois, o típico que estábamos a pasear e ela estaba sorprendidísima pois pola importancia da literatura en Lugo, non? Porque pois eso, recollina na estación de autobuses, o primeiro que vemos é os peludes, non? E ela encantoulle ter esta historia, este relato que nos conforma e que forma parte de nós e que logo puido ver polas festas. Sí. E logo cada pouco pois era atoparse con algo, non? Era atoparse con fole, o que sea. Eu creo que o que comentamos antes, ten que ser unha rapaza, ten que ser da periferia, e ademais unha desas que están pois nas cancións das novas xeracións que aparecen, non? En Diego Flaner e Ander, o que contábamos antes, e que bebe da tradición, pero que mira hacia adiante. Sí, sí. Jordi. Pois mira, estaba pensando mentres falabades, eu vou tirar para casa, porque o meu... Ten que ser así. Sí, eu comparo moito o protagonista das miñas novelas con Lugo por varias razóns. Unha, é unha persona que a veces comete fallos, é Jairo, non? O protagonista das novelas comete fallos, pero sempre tira para diante e intenta buscar unha solución. O que dicía Marta antes, e dicía ti tamén, non podemos estar sempre botándonos o latigazo na espalda de que Lugo é feo, Lugo é atrasado, é gris, Lugo nunca hai nada, como que nunca se fai nada, que eso non é verdade, non? Sempre hai que mirar para diante, tirar para diante. Bueno, hoxe non se fará nada, pero dentro dun ano mellor hai cousas, non? E tal. E este personaxe sempre mira para diante, non? Ainda que lle costa, ainda como todo o mundo, paso mal e tal, el sempre ten a esperanza de mellora. De feito, nas dúas novelas, el vai para diante, intenta, non se queda estático, non se queda así, nin esperando que lle caiga o chaparrón encima, non dice, eu vou salir para diante, coste o que coste. Que é a mentalidade que temos que ter de Lugo, que xa moito avanzou, desde que nós éramos pequenos, falando dos anos 80-90. Eu me acordo nos 90, teño unha imaxe dunhos remoíños con un montón de papeles aí na avenida da Coruña, así. Non nos volvín a ver na miña vida, pero sempre había remoíños con un montón de basura aí na avenida da E Coruña. aquí desbotar tamén esta idea de que nunca pasa nada en Lugo. Efectivamente. Ao contrario. Que hai moitos días que non das feito. De todo o que pasa. Sí. E de propostas moi diversas, moi actuais e moi descentralizadas. E, por exemplo, pois, esta charla. Sí, sí. Sí. Claro. De aí o libro de meu amigo Juan, que fixo sobre música, que aquí nunca pasa nada, non pasa nada. Sí. É que Resulta que todo en menudo contrario, libro, sí. sí que pasaron cousas en Lugo, non? E tal. Eu reivindico este personaxe porque nunca se queda estático, sabes? Sempre intenta mellorar, que o que nos pasa a todos. Sempre intentamos buscar solucións e tal. Non queixarnos, porque o fácil sería queixarse, que o que se fixo durante moito tempo, non? E ora non, ora hai un montón de cousas que estamos falando, o hip hop, os grafites. Os grafites están lle dando
un colorido a Lugo como nunca tuvo, tío. O sea, alucina, o sea, mismo aí xunto ás casas sindicales, pintaron uns grafitis, parece un barrio novo, sabes? Estánse facendo cousas, e Bueno, iso e que nos ao está... final os murais tamén acaban sendo narrativas urbanas. Totalmente. Sí, outra Sí, forma de é outra contar. forma de contar, digo, outro soporte máis, non? Eu teño a sorte de que un deles pois está dedicado a miña nai, que é a Sí. superabuela de Lugo, e para ela foi importantísimo porque foi ver validado o seu relato Efectivamente. como muller. E non só ela, sino o de tantas mulleres. Entón, eu creo que eso é fundamental. E además unha cousa, eu xa escoitei por aí na Piringa e dice, oye, que habrá que facer para que che pinten un mural? Que o meu compañero foi Joe, foi un amigo meu, sí, que naido, o sea, moi amigo meu e sempre nos grafiteaba as fachadas nosas, non nos fará na súa casa e tal. E hoxe todo o mundo quere que yo tamén faga un grafite e tal. E por primeira vez vexo que a xente de sempre do barrio quere que lle pinten un grafite na mediana da casa, que eso era impensable antes, sabes? O Bueno, eu sea, acordo ao principio cando empezaban a calear as paredes, non? Sí. As medianas para facer os murais, Sí. dicían, bueno, pois xa podía, ahora xa o teñen blanqueado, Xa. dice, xa que non fagan nada. Xa que quede así. Xa que quede así. E agora a ninguén se lle ocurre que aparte, digo, temos obras, temos a Lidia Cao, Sí. temos a Xoana Almar, por exemplo, na estación de Radio Taxi, ali na Parque de na Frixa, Frixa, sí, sí. digo que ese foi un mural proposto, por exemplo, polo Colexio de Xornalistas en colaboración co Concello de Lugo. Digo, temos cousas espectaculares, digo que realmente é arte efémera, hai que ter en Sí, conta sí, que sí. realmente durarán pois o que Pero forman dure, parte do pero forman relato parte do colectivo relato tamén, colectivo. claro, E sí. aparte teñen que ser efémeros. Sí, sí. Digo, porque senón perderían este Esencia, carácter, sí, non, claro. de mural. E falabas antes ti tamén, por exemplo, dos grafitis de Lito Pereira, o grafitero piringallo, non? Que realmente construen un relato tamén de cidade moi fragmentado, Dende moi logo. periférico, moi urbano, non? Este Porros Vacas Bob Dylan, por E a de exemplo. Subaru. Yo tengo el diente roto de Miquel Erenche. Tamén. Depois do Leandro Barea tamén. Sí, sí, Sí. Máis fútbol, por favor, ese Sí. terrible, tío, o sea... Bueno, quedamos encantados con todas estas propostas que estades de alguna maneira poñendo sobre a mesa. Penso que nos está a escoitar tamén ten no seu imaginario, e quero darvos as grazas aos tres por estaren aquí e por esta charla tan estupenda, aos nosos seguidores da Fundación Bacan e dos Diálogos Bacan, dicirlles que efectivamente en Lugo fanse cousas. A Fundación Bacan propón estes diálogos como conversas amables, cas que tratar temas diversos alrededor de Lugo, pero tamén de outras temáticas. Así que convídovos a que sigades aquí con nós. Ata a próxima. Grazas.